Son Mario Tubío, teño 51 anos teño unha enfermedade que se chama polineuropatía diabética distal e periférica. É unha enfermedade que afecta o sistema nervioso, para resumilo. O que agora mesmo estou facendo foi a base dun traballo duro, porque o sistema sentoume nunha silla de rodas. Nunha cadeira que me sentaron porque eu non podía pisar, porque tiña uns eritemas que os descubriron fai un mes. Eso fíxome sentar, pero aínda así eu levanteime con dor. E costoume moito. E pregúntome por que non nos miran realmente cando decimos que nos dan os pés. Unha mera ecografía. Por que? Porque hai prisa? Non nos escoitan? Por que non nos escoitan máis? Por que non nos tocan máis? Porque damos información, moita información. Se eu digo que me doen os pés e me arden, que me miren os pés, porque non me deixan andar. Ahora, a base de rehabilitación, de ejercicio físico que eu viña pedindo por activa e por pasiva, podo facer isto. E poñerme de pé, e pisar. E todo é con exercicio, non tanta medicación. A medicación é un parche, ou a veces é necesario, pero tamén o exercicio é parte da recuperación de calquer problema neuropático. Antes co problema neuropático, incluso mirando para a tecla, non podía tocar. Miraba para a man e non podía. Incluso mirando para ela iba a tocar e o problema é que como aquí os nervios periféricos están afectados pola polineuropatía, cando están afectados é porque están dormidos. Entonces empecé a tocar, empecé a decir, bueno, vou a reeducar o cerebro e se non son capaz a darlle a esta nota, doulle a esta, e se non a esta, empecé a reeducar o cerebro. Que é iso? Ao principio dor, pero despois vai desaparecendo. Entonces volvín a retomar isto por cabezonería e despois empezaron a decir non tes ningún problema físico, Mario, tes un problema de que estás dormido. Fixéronme creer que non me podía mover, e isto é moi potente. O cerebro é moi potente, e se che din que non, pois ti dis que non. E non hai que dicirse cousas negativas, hai que dicir sí que podo. Entonces,